Se queren vostedes vir aquí a Land Rover e traer o que vostedes consideren que é unha obra de arte como é a del da cociña, estamos abertos a nos probar, facer un ranking e a final de temporada o que quede primeiro no ranking, dámoslle a estrella que? A estrella... Chiquilín. As 3 estrellas Land Rover. Venga. Ahora sí que vamos co sketch, non? Vamos a fazer un sketch outra vez, pero é o tema que está ahora encima, que é o tema do precio da gasolina e do gasoil. Por certo, aquí hai xente que sea máis lista que do normal. Alguén me pode explicar a min por que o gasoil está máis caro que a gasolina? Sempre era ao revés, non? Non estaba sempre máis cara a gasolina que o gasoil. E agora está máis caro o gasoil que a gasolina. Pero alguén sabe por qué? Alguén non sabe? Pois está jodendo por algún lado. Claro, porque a xente deberon dicir que é o que máis se vende, gasoil? Pois polo máis caro, é listo. Que non entendo, a canto está o gasoil? 2. Se chegou a 2. A xente está fritindo os ovos con saliva, porque isto xa é que é imposible. Isto xa é... Vos na panadería tede reparto. Tede reparto de... A domicilio. Tede reparto, A domicilio. vades co pan polas casas. Pero claro, a vos na panadería encher o depósito, vale vos moito máis. Pero, sin embargo, non pode subir o pan. No, senón... Podes quitarlle un pouco de masa. Efectivamente. No, porque, a ver, o que estou dicindo é verdad. Sí. A ti subeu o gasoil, ao mellor cada depósito 10 ou 15 euros, ou 20. Por lo menos, sí. Pero tú non podes subir o pan. No. Ou quitarlle o corrosco ou algo. Hai que quitarlle algo. Por eso vai o seguinte sketch, porque vai facer Eva o seu personaxe de panadeira e xa de paso facemos unha homenaxe a todas as panaderías e peixerías que andan por aí repartindo. Muy bien. Aí está a panadeira. Como che dicía, cando vayan chegando as clientas, ti o que lle tes que dicir é buenos días, que guapa estás, entendid? Cheche, queres salir do coche? Que xa chegamos. Estás apampanao. Baixa do coche rápido. Mamá, teño moito sono nos ollos. Ai, tes moito sono nos ollos. Pero cando estás xogando á maquinita ás 4 da mañá non tiñas tanto sono. Solo tes sono cando tes que vir traballar. Non. Dios. Teño sono en todo, nos ollos, nos pés, nas mans, Tes sono en todo, é unha barbaridade. Sabes o que hai que facer? Baixar os codos, hai que baixar os codos. Porque se algo queres na vida, meu fillo, hai que luchar por el. Ti que queres ser? Conserje de instituto? Pois tes que prepararte moito, vale? O que che estaba dicindo, chega unha clienta e dixlle buenos días, que guapa estás, vale? E se non está guapa... Se non está guapa, pois falaslle do tempo, vale? Hola. Aurita! ¿Qué tal? Bos días. Bos días. A ver se aguanta así o tempo. A ver. lle fagas caso. Estás preciosa, Aurita, preciosa. Gracias. Mira, que che iba a dicir eu? O de sempre, unha barra, non? Sí. Vale, aí tes. Que tal teu padriño? Meu padriño morreu martes. Morreu teu padriño? Sí. Non me fastidio. Ai, non. Pois vino outro día e ainda tiña bastante bo color. Sí, pero morreu cun caramelo de eucalipto.
Atrajantou. No, aplastado. Polo eucalipto. Comendo un caramelo que un eucalipto encima. Toma, cobra no pan. Mira, de verdad que o sinto muchísimo. Eu, se hai algo que poida facer, por pequeno que sea, ahorita aquí estamos, vale? Vale. Pero a barra de teu padriño tela que levar e tela que pajar, porque xa estaba encargada. Ai, vaya. Entonces, Pero como eu. Que tal, Nieves? hombre, Parece que conocido. volveu a friar, parecía que viñan días... Que tal? Ei, Non non dixeche que empezaba a traballar o teu fillo hoxe contigo? señor, aí o tes, un home feito e de... Que está teletraballando ou que? Cheche, que te levantes, que hai un cliente aí. Chámase Cheche. Chámase Cheche. E de que ven Cheche? De José, che. E como non está anda a primeira, Cheche. Buenos días. Bos días. Buenos días. A ver se aguanta así o tempo. E é tonto que? Esta chaqueta non é de votar por Podemos, No, mira, díxome o jefe de ventas que teño Que? agora. O jefe de ventas. Cheche. Cheche ahora é o novo teu jefe de fillo... ventas. Non sei se o sabes, anda metido na fariña, Eh, Pero mete a cabeza dentro, a fuciña. Que pasou? Que o pan, o pan ahora témolo por encarga. Si tes o pan encargado, lévalo o pan. Si non, non o levas. Como que hai que encargar o pan? Que Sí. tontería é esa? Eh. Hai que encargar o pan agora? Pois non me acordei de encargar o pan, pero dame o pan, dame igual, xa me acordarei para a semana, dame igual. Encargástelo? No. Pois entón non hai pan. Como non vai haber pan se teño para comer a mediodía almejas a la marinera? Como eso sin pan? No? Como as almejas sin pan? Eu que queres que che diga, coñecido? Eu a única posibilidade que che podo dar é que a mellor algún cliente non me queira o pan, me sobre unha barra e podes levar ti. Pa onde vas ahora? Agora vou para a de Carmiña. Bueno, para a mellor Carmiña non quer pan ou quer unha en vez de dúas, sobra unha para min. Bueno, eso pode ser. Pois vamos hasta a de Carmiña, a ver se hai Vou ali, suerte. ahora vou a la de Carmiña. Agárrame a eso. Vou a levarle alá o pan, a pintarle alá. Vou entrar por atrás. Vou eu diante, vas tú diante. Onde vas? Vou eu detrás. Onde vas? No, vou detrás. A onde vas? Vamos pa a de Carmiña. E que vas na furgoneta? É logo que aí digo. Eu non vou encender a furgoneta, Por qué? Porque a de Carmiña está aí a 1 kilómetro. E vas ir 1 kilómetro, como vas ir andando? Hostia, ti sabes como está o gasoil, amigo. Vou que a furgoneta apagada empujas ti. Para non gastar gasoil. Veña, axúdame logo a empuxar. Non, el Teño moito sono. ten sono. Teño moito sono e é moi peligroso. A ver se me vou quedar dormido na autopista. La madre que me parió. Estades? Dalle! Estades? Sí! Dalle! Veña! Espera. Dille Cheche. A ver se me pode quitar o freno de man, o cabrón. Joder. Menos mal que o programa se chama Land Rover e non Land Eva. Ai, riste, cabrona. Vas ver! Si, vou moi ben. Vale. Millor imposible. Bueno, imposible no. Dalle un pouco máis que xa estamos chegando aquí a de Carmiña. Sí. Como
Como vos bebés en a seguridade social estando de baixa, facer este esfuerzo, va para mí vivo. Un pouco máis. Un pouquiño máis, un pouquiño máis. Aí está, para aí. Aí está. Carmiña! Miña! Carmiña! Xa está o pan! Ahora levántase moi tarde, que anda cun como dominicano. Baixa! Carmiña! Desde que anda co do combo, levántase a mediodía. Anda con un como. Das carallada. Que? Carmiña. Carmiña! Dime! Todo aquí abaixo da tua casa, baixa. Vamos abaixo. Como? Me cago en la vida. Baixa. Está na tua casa. Bora pa aí, Carmiña. Espera aí. La madre que me parió. Eu non sabía, eu non sabía. Que tal? Tes que perdonar, a mí non me avisou desto. Ten cuidado. Mira por retrovisor, Nieves. Esto... Tamén vos digo unha cousa, Oíste? Sí. Baixa mellor que sube. Como o Deportivo. Sí, como o Deportivo. Hai un pouco máis. Hai un pouco máis. Sí, Aí está ben. sí, aí está ben. Venga. Usted non faga nada, usted non faga nada. Cheche. Teño sono. Te sono, sí. Carmiña. Onde vai esta? Tal, Carmiña, como estás? Moi ben, viña polo meu pan dúas barriñas, por Pues va, favor. como siempre, ¿no? Como sempre. Vale, muy bien. Mamá. ¡Carallo! ¡Carallo! ¡Ostras! ¡Carallo! ¡Saltó un jabalí en un momento! ¡Ostras! ¡Cuidado! Parece que foi Dios, Pasou cho sono, pasou cho sono. Abrironse chos ollos, Sí. cara. ¡Ostras! Bos días. Qué guapa está hoxe. Grazas. Moitas grazas. Sí que está moi guapa, dille tú algo a él. Ai, a ver se aguanta así o tempo. Vai por o pan. A levar pan. Bueno, como A sempre, ver, non, Carmiña? como sempre, por favor. Molete de medio. Aí está. Pero Nieves, eu encargueiche barras de pan de espelta integral con masa madre orgánica. Frío do tempo. Queres que cho repita? No. Tens razón, pero é que o jefe de ventas olvidouse de metelos na furgoneta. Madre mía, xusto hoxe que temos andaina cos escolares. Está ben, deulle un... O sea, yo lle dei un baixo de tensión. Cale, por favor, que hoxe temos andaina cos rapaces da escola. Vamos, rapaces, É a unha andar. excursión. Pero levamos o pan ali á No, excursión. hombre, Sí, no, claro. no, me cago, no. Levamos non é levamos, que levo eu a furgoneta. Vamos ali nun momento, por favor. Eso non estaría mal, Hombre. Pero esto non o quero. Esto non. Veña, vamos a levar o pan aos cativos. Donde é a excursión? A Montepindo. No Monte Pindo están os cativos. Claro. Con razón os nutricionistas sacan o pan. Se queren pan, que empuxen ela. A barra esta é para mí. Quita. Cóbrame esta. Tuveste suerte, ao final. Levo esta, veña, cóbrame. Son
184 euros. Pero que leva dentro cocaína, que leva... 184 euros. Señor. Pero de que unha barra... Subiron moitos costes, xa sabes como se está Subiron os poñendo a costes. vida. Os costes de que? Do gasoi, para ti vistes a que precio se puxo o gasoi. Pero que marche do gasoi se non encendes a furgoneta que empuxeu. Como me vas meter o gasoi se non encendes a furgoneta? Se non gastas gasoi? Non encendo a furgoneta, pero o gasoi está aquí. Está dentro do depósito, o gasoi está aí. Dillo ti, cheche. A ver se aguanta o tempo. A invitada de hoxe... É buena, É das que máis nos gusta, a invitada de hoxe, ou non? Moi buena. O público sabe quen é a invitada de hoxe, Mon? É que No. a de hoxe é espectacular, É espectacular, sí, pero Vives na o público non sabe nada. Nadie sabe. Nadie sabe nada. Ninguén sabe Un nada. artista internacional, Sí, unha pasada. Despois dun anuncio, Despois dun anuncio vamos ca invitada de hoxe.